Moitas grazas pola acollida, pola presentación. Quizás o maior mérito non fose escoller ben, senón deixar que o meu fillo escollese o que quería facer onde el quixo. Eu agradezo moito a honra de ser convidada a estar aquí hoxe con esta sala máis chea de xente. Non é fácil ver unha sala tan chea de xente para unha presentación, e ademais que sexa unha ocasión tan especial, non? Porque efectivamente comerse 20 anos, 20 anos son 20 anos, son 20 anos, son moitos anos para unha revista que, sobre todo para unha revista que se fai a base de voluntarismo, porque estamos moi afeitos a moitos grandes proxectos que nacen con moita ilusión, ás veces incluso con medios para levar adiante. É raro, casi sempre esos grandes proxectos van facendo con ilusión pero sin medios, pero que chega un punto en que uns cansan, outros a vida levos para outro lado, ou teñen outras preocupacións, ou que xa 20 anos e 20 anos. Por lo tanto, parabéns, que é realmente unha fazaña. Eu creo que si coei, e entón hai que darles parabéns a todos os que dunha maneira ou outra contribuíron, porque claro, non falta efectivamente autores que escriban, pero fai falta quen anda atrás dos autores, fai falta quen está pendente dos profes da revista, e da corrección de probas, e da imprenta, de estar hoxe aquí presentando, a da ilustración, etc. Eu dirixi unha revista durante algún tempo e dou fe da cantidade de traballo que hai detrás, mesmo cando se ten un equipo que o fa. Por tanto, creo que 20 anos é unha data, ademais de redonda, é unha data que marca xa unha maioría que permite augurar que se seguides con o mesmo entusiasmo haberá outros 20 anos máis. Claro que o propio nome da revista é como unha especie de conxuro, non? Porque que unha revista que está tan empeñada en manter a memoria, vincular o pasado co presente, etc., se chame Letis, que como xa como empezar a decir desde a primeira non me creo nada. É dicir, parece que xa o propio nome afasta o esquecemento. E logo, ademais, cumprese 60 anos de desecación. Claro que para uns a desecación mellor foi unha bendición, pero para outros parece que non tanto. En calquera caso, son 60 anos que conmemoran algo que cambiou radicalmente esta terra e que, por lo tanto, tamén fai desta unha ocasión especial. Ademais, este número 14 contén a homenaxe dúas persoas que eu estimo moito. Unha está ali presente, Antonio Rodríguez Colmenero, que de alguma maneira premiastes o que representa unha vida de paixón. E a xente que ten unha paixón na vida e que leva adiante, hai sempre que celebrarla. E ele levou adiante a súa paixón por desvelarnos a cultura material, os restos que nos deixaron os nosos ancestros. Por tanto, temos aí unha parte importantísima da recuperación e da valorización do noso patrimonio. E a outra é, nos chamamos de Don Elixo. Elixo Rivas, foi compañero medio do departamento, porque ele era moito maior que a nós, claro, pero para nós era Don Elixo, ele que chegou máis tarde, que tamén fixo da súa vida un exercicio tamén de memoria sobre o patrimonio inmaterial, sobre todo o patrimonio lingüístico. Tamén se dedicou a moitas outras cousas. Estivo por aí levantada de cantas antasaría, de cantos menires, etc., pero sobre todo dedicouse a recolher as palabras,